Boas tardes de novo. Vou a dirixir unhas palabras ao señor Agustín Bahamonde. San Lucas 5:32. Non veño aquí a chamar os xustos. No Partido Popular non hai moitos. Pero si veño a chamar os pecadores para que se arrepintan. No vosso concepto que vos decir aquí é pecado. Debería arrepentirse. E se quere arrepentirse e coñecer a discografía de Sinestro Total, eu estou absolutamente... Señor Fajardo, eu preguntei que ese punto xa se discutiu. Non, vamos a ver, señor Fajardo, do que vostede está a falar xa formou parte do día anterior e, polo tanto, ben, pues moi ben, me parece estupendo. Non, sí. Señor Fajardo, eu decido a moderación deste pleno. Faga o favor. Me parece moi ben se vostede abandona a tribuna, doble entrada ao representante. Vostede ten que falar. Vou decidir do que non pode falar. Señor Fajardo, vou ter que chamar a orde. Señor Fajardo, vou non chamar a orde. Faga o favor. Podo falar? Non, se vostede decide que se marcha da tribuna, vostede... Así que non ten que falar. Pero o que ten que falar, que senón, o único que lle digo... Xa perdida foi. Bueno, eu o único que lle digo que se centre na cuestión é que senón terei que chamar a orden e abandona a tribuna. Estaba tratando de explicar, xa non sei onde estaba tratando de explicar de que é unha cuestión fundamental e que seguramente da música non saberá moito, pero de Sinestros sí. Para o noso grupo, o que se debate aquí hoxe é un tema absolutamente importante, trascendente, pero que non pode ter posicións absolutistas. Non se pode estar en un lado e no outro. Nós creemos que neste momento hai unha situación complexa. E a situación complexa é que a Comisión Europea de Pesca acaba de plantexar unha prórroga de 4 anos para permitir este tipo de actas. E o que o noso grupo defende é que durante estes 4 anos ten que facerse un traballo. Primeiro, de zonificación daqueles sitios onde se pode ou non utilizar estas artes de pesca. Segundo, que pasa coas especies que non son obxectivo? Para aí é necesario un estudio de como afecta as especies non obxectivo. Pero tamén é necesario facer un estudio de como utilizar o esforzo que ten posibilidade a nosa flota para utilizar métodos menos lesivos. E como, por exemplo, unha flota como artesanal que é capaz de empregar o 25% pode recoller parte destes traballadores. Porque nós queremos discriminación positiva coa flota artesanal. O que creemos é que ese o modelo de pesca que dará sustentabilidade ao noso mar, pero tamén que dará emprego ao noso futuro. O que sí que non podemos estar de acordo é que se condene a día de hoxe a eses 300 barcos e eses máis de 1000 pescadores galegos, porque non todos os tripulantes son pescadores galegos, a o desemprego. E por eso creemos que é necesario unha posición dialogante que faga convivir as dúas posturas que están en discusión. A postura da empregabilidade e do valor engadido deste sector e a postura do medio ambiente e da conservación. Porque solamente a conservación garantirá que eses pescadores podan seguir pescando. E por eso a nosa proposta é clara e evidente. Estamos de acordo na prórroga, pero queremos que non se pode deixar pasar a prórroga para tomar unha decisión similar ou non similar, sino para traballar nos estudios científicos que avalíen de forma clara e contundente en que suelos, en que profundidades, en que fondos mariños se pode utilizar e que non, e en cuáles non se pode utilizar. Pero, sobre todo, para avaliar como podemos utilizar os nosos recursos, a nosa capacidade de pesca, para utilizar esa capacidade en outro tipo de pesquerías de maior valor engadido ou outro tipo de pesquerías máis sostibles. Por iso a nosa proposta ten que ver coa necesidade de negociación en este tema, coa necesidade de traballar para acadar unha solución para o conxunto da flota, pero sobre todo para como utilizamos a nosa presencia na Unión Europea para definir unha nova política pesqueira. E a nova política pesqueira vai pola discriminación positiva a favor da flota tradicional. Esa que é a que realmente paga o pato de todas as decisións da Unión Europea. E nese sentido defendemos a necesidade de traspasar
capacidade de pesca, capacidade de empregabilidade ao noso sector artesanal e a nosa flota artesanal. Mais nada, e me retiro lamentando que desde a presidencia se decida o que pode un ou non decir. Bastante paciencia con vostede, pero o primero que teño que decirlle é que o primeiro que ten que respetar é as decisións desta presidencia moderando, lle gusten ou non, lle conveñan ou non. E a próxima, hoxe, lle deixei volver á tribuna, pero podo decirle que a próxima vez que teña vostede esta actitude non volve á tribuna e o único que vai a gañar é unha chamada a orde. Por lo tanto, vamos a continuar con tranquilidade a orde do día, que estamos a rematar xa a xornada de hoxe, e vou lle dar a palabra ao Grupo Parlamentario Socialista e ao señor Valalouso. Ten vostede a palabra. Moitas grazas.